Central Leiteira Mariana, directamente saídos das ubres da Santísima Virxe María. Ofrecemos aos devotos a nosa ampla gama de produtos lácteos, desde a nosa leite virxe pura ata a manteiga 100% virxe, pasando, por suposto, polo queixo da Santa Ubre. Contamos ademais con produtos light para os non practicantes. Espanta o demo do teu corpo, merca os produtos virxinais de Central Leiteira Mariana. E ti, tomáchelo teu leite? No noso mini documental de hoxe, Biblical Pornography, lles contaremos a historia de como San Xosé chegou a ter a verga máis grande e potente de todo o Oriente. Fai uns anos vagaba o tal Xosé por Oriente Medio, lamentándose da minucia de membro viril que lle fora outorgado. Despois de moito vagar, San Xosé veu a luz. Diante dos seus ollos estaba a resposta aos seus problemas. MAFIA, Mafia, para unha sensación revitalizante, para sentirte parte do ceo do Opus Dei, bebe Mafia. Os seus contidos levaránte directamente ao ceo, ambición, soberbia, ira, perversión, leite mariana, desestabilizantes excitantes e trepaína. Dá un paso adiante para gañar o teu anaco de ceo, bebe Mafia, bebida oficial do Opus Dei. Non se sabe con certeza que pasou despois disto, pero o caso é que algúns din que María morreu de gusto, e con un furado ben aberto.